fundación do periódico, os periódicos nas casas do povo de entonces non eran só un elemento de información, tamén eran de formación, normalmente leídos en público polos compañeiros que sabían leer e escoitados polos que non sabían. O periódico era unha peza fundamental de movilización. Pero a segunda cousa que fixo Francisco Fernández foi promover a fundación das primeiras agrupacións socialistas en Galicia. A primeira en Ferrol, non sei se me parece recordar que no mes de febreiro de 1890, a segunda na Coruña, me parece que foi o mellor cambio, pois se esta foi en febreiro, outra sería en xuño, e entón a terceira foi en Santiago. Curiosamente, Santiago, cidade especialmente difícil para fundar unha cousa desas, que debeu ser a final de ano. Por que lle presto tanta atención a isto? Porque o que se está comunicando é a vontade dos socialistas de estableceren unha organización partidaria, estructurada e participando políticamente na vida do país. Non se iban a limitar a partir de agora a explicitar os problemas, a protestar. Querían implicarse tamén en todas as dimensións da vida política, sindical, cultural, incluindo, se pudera ser, o compromiso institucional. Especialmente poder presentarse ás eleccións e ganar representación nos concellos municipais. Se logo pudera ser tamén nas Cortes, sería extraordinario. Ainda teríamos que esperar un pouco para colocar o primeiro diputado en Cortes, que foi o bueno. Pero esta era a intención dos socialistas entón. Convertirse nun proxecto político que se comprometera directamente na organización, na vida institucional e política do país. Non só ser unha organización de contestatarios obreros que de vez en cuando se cabilan e salen a las calles. Non, non. Todo, asumido todo inteiro. Esta tamén é unha gran novedade. Non sei se teñen unha relación directa ou non, pero isto está sucedendo en toda Europa entonces. Este é o momento en que están conformándose como grupos políticos que aspiran á representación parlamentaria, o socialismo alemán, a socialdemocracia británica. Este é un momento en que en toda Europa os socialistas dicen, vale, a nosa opción política, non só sindical, política, implica a asunción, ou se diríamos, do compromiso democrático, do compromiso institucional que representa presentarse unhas eleccións para lograr representación popular nas institucións. Era unha cuestión difícil naquele momento. A outra gran forza sindical de referencia era radicalmente contraria a este postulado dos socialistas. Eles non aceptaban participar en ningún tipo de dinámica institucional. Así que os debates entre socialistas e anarquistas foron moi vivos neste momento. Especialmente naqueles lugares en donde ningún dos dous era mayoritario, especialmente no mundo rural. E entón asociábanse e apuntábanse nas mesmas asociacións, nas mesmas organizacións societarias, estaban xuntos. O que logo tería unhas certas dificultades porque ao longo de todo o século, o primeiro tercio do século XX, as sociedades, as organizacións societarias estritamente socialistas iránse incorporando a UGT, e en cambio naquelas en donde compartían cos colegas anarquistas a presencia societaria, a discusión podía chegar a veces a non ser especialmente cómoda. Pero o caso das dúas cousas, a toma de novas formas pola movilización obreira e a vontade dos socialistas de organizarse políticamente xuntos, partido e sindicato, fan cambiar o discurso político que